Lo que era un secreto a voces dentro de la política urensana se ha confirmado esta mañana. Pepe Araujo abandona a Ciudadanos para formar parte da de lista del Partido Popular en as próximas elecciones municipales. Lo hace tras varios meses de negociaciones con el candidato a la Alcaldía, Manuel Cabezas, e con a condición de independiente dentro da de lista popular. Eu aceptaría formar parte da candidatura de Manuel Cabezas por dúas cuestións. Primeira, que acepte a miña incorporación a candidatura como independente. E segunda, se no programa electoral se incluían cuestións nas que levo traballando nos últimos anos e considero claves para mellorar a calidade de vida dos veciños de Ourense, mellorar a cidade. Estas cuestións terían que ver con áreas como o medio ambiente, como as infraestructuras, o urbanismo, a cultura ou a educación. Foi precisamente na semana pasada cando acordamos definitivamente incluir esas cuestións no programa electoral. Así que hoxe teño que anunciarles que acepto a proposta de Manuel Cabezas e como independente me sumo a súa candidatura precisamente para sumar. Pepe Araujo explicou que non esperará o próximo pleno e deixará en os próximos días súa acta de concejal e renunciará á dedicación exclusiva en el Concello. Vuelve desta de manera maneira a un Partido Popular que abandonou en vísperas de los comicios de 2019, por diferencias con o entonces alcalde Jesús Vázquez. No seu momento eh, abandonei o, o Concello de Ourense deixei a acta eh, non expliquei o por o facía Des, en privado sí que yo expliquei a moita xente que me o preguntou pero en público me parecía que non o debía facer eu solo tuve un problema con unha persoa un choque frontal co, co que era alcalde no seu momento con Jesús Vázquez que foi a razón para que abandonei o Partido Popular Arujo ha querido señalar la figura de Manuel Cabezas como clave en su reincorporación a las filas del PP. Pois, el foi o primeiro que me manifestou que quería contar comigo e, eh, en ese sentido, pois, eh, o que temos falado é que é extensísimo Temos incluso compartido con moitos veciños, con empresarios, con, con asociacións de veciños Con colectivos que no pasado tuvemos, traballamos con eles, con diferentes idades eh, En todos os casos, eh, sempre manifestaba que se sentiría moi cómodo traballando comigo E que, que quería que que me supara o, seu proxecto. Unha das líneas rojas que plantea el novo miembro da lista popular é es que el nunca levantará a mano para hacer de novo alcalde a Jacome. Que eu nunca vou a levantar a mão para facer alcalde a Jacome. E isto mesmo eh, que lles plantexo a vostedes é unha das cuestións que plantexei eh, como condición na, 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 nesta incorporación ao proxecto de Manuel Cabezas.